señor Rey, tiene la palabra. Bueno, muchas gracias. Alegramos de que en este pleno pudiesen expresarse un colectivo importante de escenas de Pontevedra. Creemos que debía convertirse en habitual la presencia directa de las personas de Pontevedra expresando las suas preocupaciones colectivas no pleno directamente, sin intermediación de grupos municipales. Confiamos en que esto sirva también para que en el futuro, pues, por ejemplo, vengan los colectivos ecologistas a defender aquí también su posición. Simplemente, una xunta de portavoces donde se ratificó a orden del día de este pleno, no se nos comunicó que ya en Falarence estamos, que quieran hablar representantes sindicales de ENCE, estamos a favor de eso. Si se falase con nos previamente, seríamos partidarios de incluir a su intervención no primeiro punto da orde do día para que pudesen expresarse sin teren que asistir a toda unha sesión que prometía ser moi longa. Por suposto, entendemos as razóns dos traballadores, pero pensamos que este é un debate que leva moitos anos en Pontevedra. Estamos de acordo coa proposta que formula a Alcaldía. Engadimos unhas enmendas porque creemos que é necesario formular isto como un debate integral. Sabemos que hubo avances en temas ambientais na empresa, ¿no? Pues na atmosfera ou na auga, pero non só se trata de unha presenza incómoda polo cheiro que emite ou pola contaminación da auga da ría, da auga da ría, senón tamén pola ocupación do espazo moi inaxeitado en que a factoría foi embrazada no seu momento. Tamén quero recordar aquí que os mariscadores de Pontevedra e as mariscadoras de Pontevedra tamén son traballadores e tamén les gusta levar o seu salario a casa. No ano 1999, nas tres confrarías do fondo da ría había inscritas preto de 1000 persoas e agora hai pouco máis de 300. Quero dicir, perderanse 600 postos de traballo. Escoitar todas as argumentacións, xa sabemos que non nos gusta, a un non lle gusta un, xa non lle gusta un outro, pero a vida é xa así. Vamos a deixar falar ao señor Rey, logo falará ao señor Fernández, que tamén terá cousas que decir, logo falará ao señor Moreiro, non sei quen, e polo tanto, vayamos, escoitemos as cousas como con normalidade, porque ademais vai ser o mismo, escoitemos con normalidade como que estemos a agresar. Por tanto, moitas grazas, un respeto para a xente que está no uso da palabra. Moitas grazas pola apelación ao respeto de todos. Espero o respeto que tiremos nós polos representantes sindicais. Bueno, van facer 60 anos da ocupación das marismas de Lugizán. E tras os primeiros 30 a entrar en vigor a Lei de Costas no ano 1988, sábese que a permanencia da factoría nese emprazamento ia durar 30 anos máis, que son anos que rematan en 2018. Con esa condición se privatizou en 2001. Os compradores tiñan que botar os cálculos con esa perspectiva temporal. Agora non poden vir chantaseando ou utilizando os traballadores
que se cambie esa perspectiva temporal que tiña a empresa. Podese falar disso e podese escoitar os traballadores, os seus representantes, e podese buscar a maneira de que o custo social do cese da actividade da factoría en 2018 sexa cero ou sexa o menor posible. Pero que non se pode discutir que eso estaba aí desde aí moitos anos. O contexto industrial en Celnosa e máis a vía que transcorre avirando a línea litoral, a PO11, seguen causando unha gravísima alteración da costa, actualmente xa moi degradada e impropia dunha zona de gran potencialidade turística. Sobre o que pode extinguirse o vencemento do seu prazo 29 de xullo de 2018. En ese momento poderase recuperar o dominio público. E ademais, é obriga das administracións proteger ese dominio loitando pola súa integridade e pola preservación das súas características naturais. E o Partido Popular debe saber que Pontevedra non lle vai perdoar esa especie de condena a cadena perpetua, a ENCE, que agora se baralla e que sería dictada por un pontevedrés, Mariano Rajoy, cada unha pontevedresa, Ana Pastor. Quero creer que non se atreverán a cargar con iso na súa conciencia. Estamos falando dunha petición a Xunta para que lle dé a negativa solicitude de Nosa de prórroga. E hai que apoiar iso. E recollemos unhas palabras do texto de goberno municipal na proposta deste acordo. Correspondía a empresa buscarlle saída aos traballadores. Coa mesma línea argumental, María vai pedirle tamén ao Concello que acate as súas obrigas en sentenzas como as da estación depuradora de aguas residuais. E os recheos do porto e o ramal ferroviario. A edad dos placeres explotada por Miacua iniciou o seu funcionamento en 1993. En actualidade, esta edad presenta numerosas deficiencias, porque non depura, senón que expande. Son deficiencias denunciadas en moitísimas instancias. E o 13 de abril de 2013, a Audiencia Nacional deixou dictado unha sentenza que a estación depuradora e o colector construídos no seu día pola Xunta carecen de concesión de dominio público marítimo terrestre. A Audiencia Nacional condenou ademais o Estado a incoar expediente de caducidade da concesión e a adoptar as medidas legais para a paralización das actividades e a suspensión do uso e explotación das instalacións. Esta sentenza acaba de ser ratificada polo Tribunal Supremo. Estamos falando de acatar sentenzas, é dicir, do Estado de Dereito, do principio de legalidade, de que todos somos iguais ante a lei. Proben a acatar sentenzas no canto de declararas inexecutables. E imaginemos un escenario no que aquí se aprobe este acordo, no que este acordo sexa referendado pola Xunta de Galicia e logo por Madrid, pero a ENCE e el NOSA decidan non acatalo. Con que autoridades se les podería facer cumprir ese acordo? En definitiva, trátase de conseguir que os placeres volvan facer honor ao seu nome, algo imposible despois de tantas décadas de agresións. Os placeres pasaron a ser e son os pesadelos, e queremos que volvan a ser os placeres. Moitas gracias.